A Confraría de Carreira e Aguiño celebraba este ano o seu centenario, un século de historia no que a entidade se converteu no motor económico das dúas parroquias, contribuindo ao seu crecemento e dinamización. Por esta razón, dende o PP, consideran máis que merecido recoñecer a súa traxectoria, polo que propoñerán ao Pleno que se lle conceda a medalla de ouro do Concello. O Grupo Municipal Popular decidiu que vai a solicitar un pleno extraordinario no que vai a pedir que se lle conceda á Cofradía de Carreira e Aguiño a medalla de ouro do Concello de Ribeira. Creemos que é un momento importante para esta confraría. Non todas as confrarías teñen o orgullo e a sorte de poder decir que teñen 100 anos de vida. Esta cofradía o día 19 de outubro, que así o celebramos nesta parroquia de Aguiño, pois celebrou ese tan flamante centenario do seu nacemento e, polo tanto, creemos que este ano 2024 pois sería un bonito xesto por parte do que é pois a veciñanza de Ribeira cara a unha entidade non centenaria como esta que leva pois tantísimos anos traballando no labor económico, no labor social e tamén no labor cultural das parroquias de Carreira e Aguiño. A proposta xa lle foi trasladada aos representantes da confraría nunha xuntanza celebrada pasada tarde para tratar outros temas e necesidades da agrupación. Foi moi ben acollida polo patrón maior e representantes do Cabildo. Dende logo, creo que foi unha reunión moi frutífera porque pois, que nos trasladasen todos eses problemas ou esas queixas ou dúbidas ou propostas en positivo que dende a cofradía pois teñan para mellorar a súa calidade de vida, a súa calidade a hora de sair a faenar e a traballar,